Carballedo é hoxe o destino que nos leva Juan de Muxa. Este concello do sur da provincia ofrece ao camiñante numerosos atractivos, tanto desde o punto de vista paisaxístico como monumental. Hola camiñantes, aquí estamos, en este lugar fermosísimo que se chama Santo Estevo de Chouzán. Está, evidentemente, no concello de Carballedo. Non como dixen, cando fixen o vídeo de chantada que me equivoquei, dixen Barredo, non, é Carballedo. E aquí estamos, entón vamos a conocer unha iglesia espectacular, unha catarata e un paisaxe con os límites sin igual, eso sí, cobertos pola néboa. Imos a camiñar. Hoxe iniciamos o noso camiño deleitándonos a mirada nuns paisaxes prodigiosos e espectaculares. Curiosas naranxas da terra de Chouzán, dou fe, están riquísimas. E co permiso de, bueno, pois de Noso Señor, que isto quedou por aí, vou na levar no bolsillo de recordo. Naranxa de Chouzán. Vamos dispostos, entre outras cousas, a deleitar esa vista nosa, contemplando, alá no fondo, esa iglesia de San Esteban de Chouzán, unha iglesia do século XII, que foi un antigo mosteiro das benedictinas, reformado alá polo século XIV. No ano 1953, foi cambiada pedra a pedra para a construción do embalse dos Peares, para que non desaparecera. Ten unha planta cuadrangular e unha cruz latina. Ten tamén uns contrafortes engadidos. Esta igrexa é do estilo románico. Conserva ábsida e o presbiterio e a pía bautismal, así como unha boa colección de cazorros. Hoxe veremos durante moito tempo no noso recordo que unha vez máis encontramos outro paisaxe sorprendente que nos fai estar cada día máis namorados desa nosa provincia de Lugo. Bueno, camiñantes, pois baixo o Penedo do Graúllo e esta fermosísima cascada que se entra xusto por aquí, que ten o nombre fermosísimo de Fondós, despedimos o programa de hoxe e vémonos sempre que ti queras no seguinte camiño. Hai moitos xeitos de pasar o tempo de lecer. O senderismo, como acabamos de ver, é un deles. Pero os mozos tamén poden elexir entre as numerosas actividades da movida alternativa para xóvenes que organiza o Concello de Lugo as noites das fins de semana, totalmente gratuitas. Moitas xa están en marcha e non teñen límite de prazas. Para outras, como os cursos de fotografía ou teatro, é necesario inscribirse. O prazo estará aberto ata o 1 de febreiro. Cando moitos mozos están de viños, outros prefiren pasar a noite do venres no polideportivo da Piringalla. Es diferente y yo lo prefiero. Pues por hacer ejercicio, porque está muy bien, te lo pasas bien, vienes con amigos y es divertido y es cosas que no ves habitualmente. A ver. Isto é posible grazas á movida alternativa que organiza o Concello, que inclúe diversas actividades como street dance, tiro con arco, tenis de mesa ou, neste caso, patinaxe. Muchísima gente todos los días, todos los viernes que lo organizamos está lleno. Los niños pensábamos que a estas horas no iban a poder venir y la verdad que se están animando mucho y es una opción también a darle a la gente de Lugo, que con este pabellón tan bueno que nos han puesto aquí, la verdad que tenemos que aprovecharlo. Calquera interesado pode participar. A actividade de balde, prestan os patins e, para que non sepa, aprendenlle a manter o equilibrio. Es la primera vez que vengo y la verdad que me gusta mucho. Me dijeron mis amigos. Entonces, por probar. Pero ademais pode ser un reclamo para os mozos que se acheguen as fins de semana a Lugo. É o caso de Sheila, que ven de Vigo. Muy bien, genial. En Vigo tamén tenían que hacerlo. Outro xeito distinto de pasar as noites da fin de semana en Lugo é con xogos de estratexia. Destinado non a xente moi nova, senón tamén a xente un pouco máis de 20 a 30 anos, non? Xente que traballe e por eso a horario hasta as 12 da noite para a xente que despois de traballar se ven e pode xogar a súa afición, non? E coñecer a nova xente
novas posibilidades de xogos, tal, e facer un pouco de comunidade, non? Neste caso, é na Casa da Xuventude onde se dá posibilidade aos xóvenes de compartir esta actividade para que non existen outros espazos públicos na cidade. Normalmente era na miña casa, nunha mesa aí que non cabía todo, e agradecese moito poder xogar aquí e, bueno, ter a escenografía esta ben posta e cousas que noutro sitio non tes. O xogo comeza montando e logo pintando as pezas cas que os participantes desenvolverán as súas estrategias. Se va pintando tal forma que pues se le hace el efecto nieve, se le hacen los detallitos estos. Os xogadores deberán poñer a proba a súa inteligencia, habilidades técnicas e planificación. No, no es difícil, es aprender las reglas y como todo, yo creo que no hay nada difícil, solo que hay que esforzarse. Para hacer algo distinto, es que, claro, ya salir, pues a veces llega un momento que cansa, entonces pues un momento de pasar el rato, conocer gente y la verdad que es bastante animado. O 1 de febreiro abrirase o prazo para as actividades nas que é necesario inscribirse. Os cursos de fotografía, como falar en público, iniciación en inglés e teatro, que tamén se desenvolverán na Casa da Xuventude. Serán grupos de 15 persoas con idades entre os 12 e os 35 anos. E cunha proposta cultural terminamos por hoxe, concretamente coa mostra fotográfica do lucense Xosé Reigosal, nomeada entre Marbella e Torremolinos. As fotografías tomadas no Hospital Xeriátrico de Caso Riberas de Leá no último ano do seu peche definitivo. Marbella fai referencia ao pabillón das mulleres, mentres que Torremolinos o fai para os homes. A mostra está composta por 30 instantáneas e un documental de 30 minutos. Pódese ver ata finais do mes de febreiro na sala de exposicións do Pazo de San Marcos. Con ela quedan. Vémonos a vindeira semana. Grazas pola súa atención.